Describiría actividad intelectual de Abraham Rubin como intensa en la constancia, organizada y seria en la forma, profunda en el resultado y también como imparable e indómita. A lo largo de dos años, a miudo, preguntéme qué causa era a que llevaba a Abraham a dedicarse a filosofía de este seito que acabo de expresar. Podría pensar que se debe a tensión mental producida por las tarefas inacabadas, como a filosofía, por los círculos en pechar, como afirma o efecto Zeigarnik, mas creo que a respuesta es menos científica. Creo simplemente que Abraham leva toda su vida acompañado por la paixón, una paixón por la filosofía que siempre está viva y que nunca adormece. Esta paixón experta en él xa de neno, moito antes da idade en que se estuda filosofía nos centros educativos. Así, dende moi noviño, comeza con lecturas que lle irán deixando unha pegada filosófica que irá aumentando na súa profundidade e sempre redefinindose ao mesmo tempo. Esa pegada toma forma marcada, potente, cando se doutora pola UNED. E a partir de aí estoura en ramificacións e intereses que dan como resultado a producción filosófica que ven realizando desde entón. Publicou obras como Da revolta italiana potenciada multitude, dedicada a Negri esta, Entre posmodernidade e utopía, esta en referencia a Jameson, El transcurso del acontecimiento, un enfoque diferencial, Acontecemento e desexo, dedicada a Deleuze, Corpocircuitos, máquinas de subjetivación e Vivir el acontecimiento, aproximaciones desde el pensamiento contemporáneo. Ademais, ten colaborado en distintos libros de filosofía e ten publicadas decenas de artigos tamén. Participou como docente en diferentes cursos, seminarios e xornadas para distintos formatos e institucións como a USC ou a Universidade Nacional Agraria da Selva de Tingo María, Perú. A súa contribución á filosofía tamén ten unha parte de militancia, pois foi parte activa en colectivos como o Proxecto de Riba ou a Universidade Invisível e colaborou na organización de cursos de formación de profesorados, seminarios e xornadas de pensamento. As liñas de investigación preferentes de Abraham, como é sinalado no dosier, son filosofía da diferenza, mitoloxía e simboloxía, psicanálise e posmodernidade. Baixo todos estes intereses tan diversos, penso eu que hai unha liña común, a dunha filosofía que fai buratos na realidade, no estado de cousas, para ver que pode haber aí dentro dese furo e cal pode ser a súa contribución. Por outra banda, o feito de que na actualidade Abraham sexa un investigador independiente permítelle unha liberdade de pesquisas que, ás veces, inevitablemente, pode verse asfixiada cando o traballo é realizado para determinadas institucións. Creo que isto posibilitalle abordarse de liñas menos domesticadas do coñecemento, como seguramente imos comprobar na conferencia que imos escoitar a seguir. Quería rematar expresando a gran emoción que me produce presentar o noso poñente desta mañá pola amizade incondicional que me une a él e pola profunda admiración que lle teño. Esta admiración fago extensible a toda a aula Castelao, pois Abraham é un valor en sí mesmo para a cultura e para o pensamento. Así que moitísimas grazas de todo o corazón por estares connosco este mércores. Bueno, bo día a todas e todos. Síntome moi honrado de estar aquí e de ter a posibilidade de agradecer persoalmente o inxente, enorme traballo que leva tantos anos desenvolvendo a Aula Castelao, con esa contumaz actitude que teñen ahora de organizar propostas e de, moi tal veces, tendo que resolver un montón de problemas para que saian adiante, que é algo que consiguen, penso, porque son, manteñen o entusiasmo e a constancia e, sobre todo, son solidarios. Pois,
traballan de maneira desinteresada para que tantos de nós, que somos buscadores da cultura en xeral e da filosofía en particular, teñamos o noso espazo aquí tamén e o sintamos como propio, e por iso fico moi agradecido a aqueles que fixeron posible que hoxe me atope aquí. Tamén me sinto especialmente contento por estar acompañado por Montse Bragado, que é a miña máis antiga e importante amiga, a quen tanto debo e a que lle agradezo moito a súa presenza e a súa compañía. Bueno, o que hoxe quero presentar aquí é parte dunha investigación que levo desenvolvendo os últimos anos, que de momento permanece inédita, que é algo que cambiará dentro de non demasiado, espero, pero que gustosamente presento hoxe aquí. Para xustificar o seu encaixe dentro das xornadas nas que estamos, diría eu que a miña intervención vai asumir unha serie de posicionamentos previos que me gustaría tratar en primeiro lugar. Un deles é a asunción de que o paradigma dominante hexemónico do saber, cando menos occidental, é un modelo materialista, mecanicista, causalista e probablemente reduccionista, que asume incluso a posibilidade de elevar ao ser humano a un plano evolutivo novo a través dun progreso tecnocientífico que se pensa ilimitado, baseando na investigación en robótica ou inteligencia artificial, bioloxía molecular, biotecnoloxía médica, fontes desde as que se prodiga un grande entusiasmo, a partir do cal o ser humano, ao meu xuízo, rinde culto a sí mesmo a través dos produtos que para salvalo o reconfiguran. Penso que esta é unha das cuestións de que están detrás do transhumanismo, é a consecuencia natural da hexemonía dun paradigma científico absolutizado baixo a noción suprema de ciencia. Outro posicionamento previo é a miña convicción de que o proceso de transformación na procura da mellora da especie non irá dado por mecanismos e artefactos externos ou tecnolóxicos, senón, en todo caso, dun verdadeiro proceso de transformación interna que sempre require dun enfrontamento co inconsciente. Asimesmo, ao meu xuízo, sen este proceso de transformación interna non hai alternativa política posible. Debe ser un traballo previo a toda acción política transformadora. Por último, en consonancia con isto, eu vou tentar presentar a relevancia dunha serie de linguaxes simbólicas pertencentes a unha tradición máis ben subterránea, pero continua, que transcorre desde a mitoloxía ou o gnosticismo ou a cábala ata a alquimia ou a astroloxía, asumindo todas elas un paradigma moi distinto do hexemónico desde o momento en que afirman que o universo se expresa a través dos entes como parte do seu proceso de devir e, asimesmo, que o existente precisa dun despregamento psíquico para sair das limitacións e problemas derivados do que podería chamarse inflación do eu. Bueno, a miña aposta vai ser relacionar unha lectura do pensamento de Schelling para xustificar ese modelo no que a natureza son parte do proceso do devir do divino, do inconsciente ao consciente, resaltando a importancia que teñen as linguaxes simbólicas na súa obra. Asimesmo, o pensamento de Jung pode servir para xustificar un movimento de volta no cal a psique humana se desprega buscando ampliar a conciencia e a transformación interna a través da integración do inconsciente e ver como para isto Jung emprega tamén traballos e imaxes propios de linguaxes simbólicas. En ambos casos, será preciso ir alén de posicións estrictamente lóxicas e conceptuais.
Bueno, de feito, Schelling dividiu a historia da filosofía en filosofía negativa e positiva, reservando para a primeira a prioridade fundamentadora da esencia, o quid, que en alemán é was, que sería o pensamento conceptual, vamos a dicilo así, cuxa máxima extensión tería lugar con Hegel e coas primeiras obras do propio Schelling, mentres que a segunda arrincaría a partir da existencia, o quod, que en alemán Schelling di das, que sería a intuición daquilo que hai. Para o Schelling maduro, dende o was non se pode concluir o feito do das, salvo hipotéticamente. Motivo polo cal, na filosofía positiva, a prioridade fundamentadora vai ser a da existencia ou, dito en termos aristotélicos, pois a actualidade. A vía esencialista, como dicía, pois chega ao seu apoxeo con Hegel, quen asume que existe unha lei de identidade dialéctica entre o que se pensa e o que é, cando para Schelling, entre o pensado e o real, media un abismo do que en ningún caso se vai poder facer cargo o pensamento conceptual. De aí que Schelling trate o absoluto asumindo a súa propia dislocación interna como algo vivo que deixa parte de sí atrás no seu proceso de desenvolvemento. Non actúa necesariamente desenvolvendo os posibles, digamos, senón que o seu despregamento ten lugar porque libremente, en determinado momento, se desdobla, desencadenando unha especie de teogonía que, según Schelling, rematará coa súa ocupación máxima do real. Bueno, pero se o absoluto ou Deus é o que hai, isto non quere dicir que non haxa algo que sempre vai ficar atrás, que non pode ser tamén senón Deus, pero sería outra parte de sí, da cal se afasta, deixándoa en parte como inconsciente e dando lugar a outro modelo de divinidade. Schelling o chama un montón de veces prius, e por definición é impensable. E máis exactamente, Schelling di imprepensable. Non pode pensarse porque no caso de facelo, este prius xa non sería prius, deixaría lugar a algo distinto, a outra cousa. Pero tampouco sería o ser como o tal, pois este xa implica unha determinación que o prius non pode ter. Ora ben, se o prius non pode ser pensado, se soamente pode ser captado mediante a revelación ou algún tipo de intuición a partir da manifestación ou do desocultamento do que hai, e se isto non pode ser demostrado, se non soamente intuído de maneira directa, inmediata e radical, entón, claro, temos que o feito de intuir intelectualmente, digamos, a unidade nos permite acceder ao absoluto dunha maneira non conceptual, pero iso que se capta non vai ser unha totalidade quieta, unha quietude, non vai ser transparente, sino que Schelling vai ver aí un fondo escuro, cheo de fendas, onde incluso o mal pode ter cabida, e en todo caso aí vai haber caos, desorde, un exceso que está alén da regla e do concepto. A contrapartida sería que tamén vai implicar isto a concepción dun Deus vivo que vai a loitar e a escindirse a sí mesmo dun fondo escuro, e este brotar do fondo escuro é o que vai a permitir o concepto de Deus en devir. Bueno, digamos que con isto teríamos preparada pois, a afamada clásica distinción que fai Schelling entre existencia e fundamento, que é unha reverberación das discusións clásicas sobre a prioridade fundamentadora entre esencia e existencia. Neste punto, Schelling asegura que, vou citar,
ten que haber un ser anterior a todo fundamento y a todo existente, isto é anterior absolutamente a toda dualidade. Como poderemos chamalo senón Urgrund, di en alemán, que sería fundamento originario, por exemplo, ou mellor aínda Ungrund, que aquí Elena Cortés e Arturo Leite traducen por infundamento, en francés se traduce como sen fondo ou non fondo, en todo caso, aquilo que introduce a posibilidade dun fundamento, en todo caso. E estes termos, realmente, bueno, pues Schelling os recolle de Jacob Behme. Para quen hai diferenciación marcada entre eles, porque para Behme un Grund é verdadeiramente o absoluto, porque é un Deus que se descoñece a sí mesmo. É máis, e non refire soamente, digamos, ao absoluto, senón a ausencia total de toda determinación. E tamén a, vais a referir á fame. A fame como aspiración a algo que vai a ser algo moi relevante para o Schelling de filosofía da mitoloxía da que falarei despois. Behme, así mesmo, emprega tamén o termo Urkund, que quere dicir orixe detrás, a fonte raíz do ser, porque vai a reservar o outro que falta, Urgrund, para falar do fondo orixinal das cousas, que sería o principio orixinal, que non pode ser predicado de Deus, porque Deus é sen orixe. Por último, emprega abismo, Abgrund, para os entes particulares que non teñen tampouco fundamento. En todo caso, para o que lle interesa a Schelling, digamos que no aparecer hai algo que fica atrás e grazas ao cal o que é pode xurdir. E se o fundamento e a existencia, digamos que dependen o un do outro, entón ambos poden funcionar a partir dunha escuridade da que non se pode dar razón. E aquí Schelling emprega a palabra Grund, que en alemán é tanto razón como fundamento. Entón, polo tanto, sería un fundamento irracional ou inconsciente, que sería este Ungrund, que a súa vez sería o fondo primixenio ou Urgrund, a orixe non tematizable que sempre fica máis alá, que sempre é inefable en tanto indiferente. No proceso, digamos, de autorrevelación do absoluto, vaise incluir tamén o creado, o natural, como parte do que sería un proceso de expansión, e ademais se vai incluir aquilo que fica retraído no proceso de revelación. Entón, digamos que o absoluto se revela nun proceso en devir onde se combina a expansión coa retracción. E isto é no que me gustaría centrarme na relevancia que esta distinción ten en linguaxes simbólicas antigas, que parten todas do desenvolvemento da temática do Deus transcendente, desenvolvidas fundamentalmente cunha estrategia negativa, que aparecen en un montón de textos das orixes do cristianismo, que cando estiveron en discusión cos textos que foron logo institucionalizados pola Igrexa, teronse en chamar gnósticos. Por exemplo, Ireneo di que Valentín, que é un dos gnósticos así máis potentes, estableceu de entrada unha díada que era innominable, que según un aspecto era inefable, que según outro aspecto era silencio, e que o pleroma, é dicir, o que é a plenitude, a unidade primordial, tiña dous límites, un por arriba que o separaba do abismo e outro por abaixo que o afastaba da sabiduría inferior. Isto di Ireneo de Valentín, e logo fala de outro valentiniano, seguidor de Valentín, que dicía que antes de todo había un pre-principio que era inconcibible, que era inefable, innominable, ao que chamaban unicidade. E esta unicidade estaba ao carón doutra forza, que chamaban unidade, que daba lugar pois, a un principio intelixible que era a mónada, e que estaba ao carón doutra forza que era o un, bueno, pois catro forzas, digamos, aí xuntas,
que eran as responsables de todas as seguintes emisións dos eóns, que eran o que o gnosticismo pois, gastaba un montón de enerxía explicando. Non? En todo caso, falaban, polo tanto, dun proceso teogónico no que facía unha diferenciación dentro do seo da propia divinidade como algo que está alén do ser. Bueno, entón, neste sentido, penso que o primeiro que nega o ser en Deus é Basílides, un gnóstico do século II, que en segundo Hipólito di que o chamaba o que non é, precisamente para amosar que a causa primeira de todo non podía ser racional e que nin siquiera se podía imaginar, e que ese fondo escuro innomeable é o que daba lugar ao mundo. Un contemporáneo de Basílides, que Marción, é o que vai a formular pues, un antagonismo, digamos, entre un Deus xusto, pero que é especialmente duro cos humanos, e un Deus bo, que é superior, e argumenta que ambos deuses non poden corresponder, apelando precisamente á separación entre o Antigo e o Novo Testamento, chegando mesmo a suxerir que a chegada de Cristo era o envío do Deus bo para liberar a humanidade do imperio do Deus xusto. Aquí Marción se fai cargo dunha tradición pois, moi antiga que distingue dúas divinidades primordiais que foron logo artificialmente mesturadas nos escritos do Deuteronomio para intentar dar lugar a unha soa divinidade, que unha era Yahvé, que é eu son, pero que na Biblia ao castelán traducen por Señor, e a outra sería El, ao que ademais adoitan a referirse coa forma plural, Elohim, que en castelán na Biblia traducen por Deus. Entón, Elohim significa os deuses, en plural. Entón, serían dúas divinidades distintas, e unha delas plural, que darían paso no gnosticismo pois, a toda unha multiplicidade de deidades menores, entre os que se atoparían os chamados arcontes, que serían os donos e defensores das sete esferas, que están comandadas polos sete planetas coñecidos no momento, e os seus deuses correspondentes, e así mesmo o demiurgo como creador material, digamos, do defectuoso mundo no que nos estamos. Non? Bueno, esta mesma temática do deus transcendente aparece tamén no tratamento que fai a Cábala Xudea, e moi especialmente na variación que fai Isaac Luria no século XVI a partir do que el chama Simsum, que sería algo así como a traducen como a ruptura dos recipientes. Porque Luria o que di é que a creación só pode ser pensada a partir dun movemento de repregamento divino previo ao proceso expansivo que dá lugar á creación do mundo. Entón, digamos que a creación non pode ser pensada como resultado da expansión do ser, senón dunha contracción, que é un movimento que ten lugar no interior mesmo de Deus, do Ein Sof, que lle chaman eles, Deus infinito. De tal forma que unha parte dese Deus se retira, afastándose de sí mesmo, para poder dar lugar e dar espazo a todo o proceso cósmico que se vai a desenvolver a partir de aí. E din que, claro, sen este movimento, a creación non é posible, porque como pode existir o mundo se Deus está en todas partes? Bueno, entón, claro, de aquí deducimos que o proceso de emanación, este grande do que fala o gnosticismo e o neoplatonismo despois, sería posterior a este movimento de contracción, que sería a facilitadora do proceso, que pasaría a ser, polo tanto, unha combinación dunha forza de contracción cunha de expansión. Bueno, e esta combinación de contracción e expansión aparece como que moi clara e moi importante na linguaxe astrolóxica, que é unha linguaxe simbólica que asume a percepción de que en cada parte está presente a totalidade. E, polo tanto, que cada individuo expresa a totalidade dunha maneira específica, pero mantendo un vínculo cos outros que a manifestan doutra maneira. E dicir isto, dicir en cada parte da totalidade está a totalidade, é asumir unha visión, vamos a chamala, holográfica do universo.
onde cada punto ten toda a totalidade dentro de sí. Deste modo, pois, a astroloxía vai presentar unha simboloxía que comunica a experiencia da unidade a través dun proceso de oscilación. Pois o zodíaco está constituído por un pulso de enerxía extrovertida que se manifesta e que é seguida por unha reabsorción que é unha introversión desa enerxía. Isto vai marcando un pulso rítmico de cada signo que se van alternando e que en xeral se lle dá o nome de masculino e feminino ou positivo e negativo, extrovertido e introvertido, manifestante e reabsorbente, de todas estas maneiras, pero que funciona igualmente coa parella contracción e expansión, que ademais van a ser os atributos centrais astrolóxicos do planeta Saturno e Xúpiter, respectivamente. Bueno, volvendo a Schelling, sin irme de aquí, este proceso de oscilación, de contracción e expansión e a teogonía a que isto dá lugar, en Schelling aparece coa súa teoría das potencias, a Potenzler. O modo de pensar de Schelling presupón que nada existe de forma illada do resto, pois todo fai parte dun devir divino que está en proceso continuo de autorrevelación. Polo tanto, a súa concepción do universo vai ser holística, o que neste plano implica que cada potencia debe conter en sí mesma o necesario para a súa eventual actualización. Schelling, bueno, ademais entende que todo o proceso é teleolóxico, que, polo tanto, o principio que se require para avanzar no proceso é a meta ou o obxectivo dos momentos precedentes. Nun principio fala de tres potencias, a que logo engade unha cuarta, pero a nos agora nos interesa centrarnos en tres. A primeira delas dalle o nome de menos a ou a elevado a un, e que refire a indeterminación pura, a posibilidade ilimitada ou a potencialidade, digamos, en estado máximo. A segunda potencia sería máis A ou A elevada a 2, que sería a fonte da objetividade a que lle daría estructura, digamos, a anterior potencia, permitindo dese xeito que se forme o determinado. Estas dúas potencias se necesitan a unha a outra. Unha non pode realizar a súa función sen a outra, pero como son incompatibles, a sí mesmo, non se poden dar ao mesmo tempo. Entón, Schelling afirma que menos A leva a máis A volve a menos A nun proceso de oscilación, onde estes poderes de retracción e expansión se van a ir gradualmente cambiando e dando paso o un ao outro. E esta idea e a que vai a posibilitar a configuración dunha terceira potencia, que sería máis menos A ou A elevado a 3, que será o equilibrio, digamos, das dúas anteriores, que non é unha, nada máis longe dunha aufhebung. Sería unha mediación, digamos, entre a parte máis subxetiva e a máis objetiva, pero isto non quere dicir que sexa real, pois segue a ser unha hipótese do momento en que soamente expresa, digamos, cal é a natureza das cousas no caso de que existan, que está aí a parte, digamos, da filosofía negativa do propio Schelling, ¿no? Cando para él realmente o fundamental é asumir que a existencia real precisa algo máis que as esencias formais, tal e como víamos antes. E, polo tanto, a cuestión crucial vai a ser saber como pasar do mundo puro das esencias a existencia particular, e se iso é posible. A proposta de Schelling vai ser postular un xiro radical na concepción da primeira potencia, menos A, que vai asumir unha dislocación interna, como dicía ao principio, que fará que saia de sí, que vai a provocar unha ruptura e que vai a transformar en algo desequilibrado entre a súa esencia e a súa propia alteridade inconsciente, que vai a ser algo impenetrable á conciencia racional. E como esta nova potencia vai funcionar, polo tanto, de modo oposto a como facía antes, Schelling a vai a denominar a partir de aquí coa letra B, para distinguir, porque si menos A permitía esa influencia racional da segunda potencia e, de feito, a necesitaba, a potencia B vai a ser claramente irracional.
pero vai a ser o que vai a permitir poder falar dun inicio, dunha orixe, que vai a partir dun movimento roto, de algo en fenda, dunha abertura ou, di Schelling, dunha caída a partir da cal a existencia vai poder ser concibida. En todo caso, sí que vai asumir que certo tipo de coñecemento, certo tipo de gnosis, pode facer que a conciencia humana evolucione ata conseguir o retorno á unión co Deus verdadeiro este que é inefable, e para iso é preciso, di Schelling, o autocoñecemento. De aquí que vai a ser interesante, a mí me parece interesante, ver como para Schelling existe unha evolución da conciencia humana, dunha conciencia caída, que se vai recoñecendo como parte dun proceso que a levará ao final, se todo vai ben, de novo, a identificación co divino. E isto é o que o vai a levar a él, a Schelling, a traballar no campo da mitoloxía, asumindo que a mitoloxía o que fai é expresar o desenvolvemento da conciencia dos humanos. E vai a desenvolver isto, a súa concepción da mitoloxía, en relación coa teoría das potencias. Que a partir de aí vai a chamar as tres potencias como rexidas por tres deidades primarias. E estas deidades primarias van facer pivotar a oscilación esta entre actividade e pasividade, e que van a ser os distintos niveis de desenvolvemento de todas as religións do mundo, a xuízo de Schelling. Claro, el di, de feito, que os diferentes nomes que cada cultura lle asigna a cada deidade son as mesmas, porque o seu carácter e a súa función é exactamente a mesma. Entón, do mesmo xeito que a teoría das potencias marca o desenvolvemento do despregamento divino no universo, a interrelación entre estas deidades mitolóxicas vai marcar o desenvolvemento e o despregamento psíquico da conciencia do ser humano en virtude da súa progresiva diferenciación do que hoxe chamaríamos inconsciente colectivo. Schelling, ademais, é moi claro porque di literalmente, vou citar, a existencia dun proceso teogónico na conciencia da humanidade orixinal. En fin de cita, lo dice literal. Bueno, e a clasificación que fai das deidades é a seguinte. Non sei se se ve ben, porque non conseguín facelo máis grande, pero digamos que o importante é ver como divide, bueno, vai asignando deidades ás potencias, e como considera que hai sistemas mitolóxicos incompletos e sistemas mitolóxicos completos. Os completos son os que aparece a terceira potencia equilibrante, e só aparece na exipcia, na hindú e na grega, que son as que máis vai estudiar el. Bueno, entón, claro, asumir que as semellanzas entre todas estas religións non son producto de ningún tipo de contacto cultural, pues implica afirmar que tivo que haber un período prehistórico, inmemorial, onde todos os humanos compartían a mesma vida, cultura e culto, antes da suposta grande crise espiritual, no que o ser humano se separaría en distintos povos, culturas e linguas, e claro, ese é o símbolo clásico de Babel. Entón, bueno, total, a cuestión é que entón o proceso de despregamento este do divino estaría marcado pola loita entre as dúas primeiras potencias, a forza de expansión e a de contracción, que van trazando unha figura de oscilación a través da súa loita, e é o mesmo que sucede na filosofía da mitoloxía, no proceso de despregamento da conciencia humana, coas potencias estas reflectidas nos distintos deuses que loitan e que se van sustituindo entre sí, comezando con deuses contractivos seguidos dos deuses expansivos. Bueno, isto que é o que estudia na filosofía da mitoloxía, pois comeza, por exemplo, coa predominancia de Urano, que estaría considerado como un deus oculto, un principio cego, sin límites, polo tanto, un deus da contracción, onde comanda a primeira potencia, e que sería o primeiro momento do proceso intradivino. Neste momento, di Schelling, que rixe unha religión astral, di literalmente os deuses estrela. Logo viría Urania, coa que aparece a apertura, a nai, e é un momento, polo tanto, expansivo.
O terceiro momento sería o momento de Cronos, momento de contracción, a época máis tráxica, di Schelling. E logo, pois como Cronos tamén sofre a conspiración de Rea que leva a cabo Zeus, etc., pois, Zeus encarnaría a potencia expansiva. Isto encaixa, como xa dixen, ca linguaxe astrolóxica, onde Saturno é contractivo e Xúpiter é expansivo. Bueno, pois ao final, no terceiro momento da terceira época, vai aparecer Perséfone, na que Schelling vai parar, considerando-a o inicio dislocado, en tanto violación da conciencia virxinal que ao ser raptada polo deus do inframundo e é obrigada a pasar longas tempadas alí, simboliza a sí mesmo a relación co xurdimento da conciencia do inconsciente. Bueno, segundo Schelling, ademais, non é extraño que tantos mitos falen de raptos e de violacións, pois el di que a conciencia sufre a desatada experiencia da divinidade cega, que sería a numinosidade en estado puro. Entón, a mitoloxía repetiría na conciencia humana, digamos, en canto imaxe, o que é o despregamento do absoluto na natureza, que é progresivo, dende o inconsciente humano ata ese futura unidade autoconsciente entre divino e humano. En a lección segunda da filosofía da mitoloxía, vou citar Schelling di o seguinte: Perséfone non é para nós algo que meramente signifique, senón que é o principio mesmo, en virtude do cal tomamos a saída, é un ser efectivamente existente. E isto vale xustamente tamén dos outros deuses. E aí remata a cita. É dicir, que a súa concepción da mitoloxía non é alegórica. El di que é tautegórica. É dicir, que é real, que é un proceso real e efectivo. E por iso, pois nos misterios de Eleusis, tan estudiados en xeral, e tamén por Schelling en particular, na divinidade de Samotracia, incluso como antecedente de todo isto, vai a recobrar a súa importancia Perséfone como nai de Dionisos Zagreo e como figura central do rito, en tanto deusa que está en estreita relación co inframundo xunto con Deméter e con Hécate, e tamén vai a ser pois a figura central dos ritos órficos xunto a Dionisos. E este Dionisos vai a ser, ademais, para Schelling, a forza motriz de todo o proceso teogónico e, posteriormente, de feito, incluso, o vai a identificar coa figura de Cristo. En outros motivos, entre outros motivos, pola compartida experiencia que van ter as dúas figuras da percepción dun mundo desgarrado que se rompe en pedazos. No caso de Dionisos, é recordado o mito que presenta como sendo neno, pero xa herdeiro de Zeus, enganado polos titáns, que lle dan algúns obxectos para telo entretido, para despistalo, un deles un espello, no que precisamente se está a mirar Dionisos no momento en que é literalmente despedazado polos titáns que o van a comer prácticamente enteiro, convertendo con ese acto aos seus descendentes directos, que son os seres humanos, en seres marcados por un asasinato divino, pero tamén pola presencia interior dos restos de ese deus que se comeron. Entón aquí teríamos presente a Van Lalet, diríamos, a chispa divina, esta presente no ser humano da que tanto falaron os gnósticos e os místicos. A mitoloxía en Schelling pois remataría co final da natureza divinizada e o comezo dun proceso de espiritualización, que sería a morte simbólica do natural, e que é o que tería lugar cos misterios de Eleusis. E a partir de aí, Schelling pois continúa na filosofía da revelación o desenvolvemento da religión cristiá como o seguinte paso do despregamento psíquico da conciencia humana e que vai levar cara á identificación do humano e o divino. Bueno, pois igualmente que Schelling se centra na evolución da conciencia humana en canto especie, despregándose a partir do inconsciente colectivo humano compartido cara aos distintos desenvolvementos nas distintas culturas, Jung, ao meu xuízo, fai algo semellante cando asume que o ser humano en canto individuo debe desenvolver a súa identidade e a súa conciencia tamén a partir dun proceso de despregamento psíquico a partir do inconsciente colectivo,
Que pase que aquí tamén terá que enfrentarse co inconsciente personal para poder realizar o seu proceso de individuación. Pois centrarse só na conciencia, como parece que afirma o ser humano moderno e contemporáneo, non leva máis que a inflación do eu, que é un sentido moi limitado de identidade, do que Jung vai propoñer sair dese eu racional simple cara ao que el chama si mesmo, que é unha instancia, digamos, que comprende a integración de consciente e inconsciente. Entón, nesta liña de traballo de Jung, tanto a mitoloxía como o pensamento gnóstico, como a astroloxía, van a ser considerados tamén moi importantes, precisamente como linguaxes produtoras de imaxes arquetípicas, cuxo simbolismo vai ser decisivo á hora de potenciar o despregamento psíquico fora dos dominios do propio eu. Non obstante, a linguaxe simbólica que máis vai traballar Jung é a da alquimia. E un dos puntos a partir dos cales podemos chegar ata aí, nos, é o do gnosticismo, igual que en Schelling, pero en concreto a partir do corpus hermeticum. Bueno, aí son afamadas as teses da Táboa Esmeralda. Algúnas das cales que son importantes para nós son as seguintes. Vou ler así rápido. O que está abaixo é como o que está arriba, e o que está arriba é como o que está abaixo para obrar as milagres da cousa única. Todas as cousas naceron desta cousa única por adaptación. O seu pai é o sol, a súa nai a lúa, o vento levouna no seu seo, a terra é a súa nodriza. O seu poder é integral si se transforma en terra. Separarás a terra do lume, o sutil do denso, suavemente e con moita intelixencia, ascende da terra ao ceo e de novo descende a terra e recibe o poder de superiores e inferiores, así creouse a terra. Bueno, xa son algunhas das teses. Entón aquí, claro, vese, non, que unha mistura complexa de platonismo, gnosticismo, misticismo e maxia, polo menos, que vai acoller cando menos dúas correntes que van a ser para nós interesantes. Unha é a de aqueles que creen que todo o material é corrupto e, polo tanto, a única salvación posible vai a vir derivada das distintas formas de purificación ou de ascesis, que sería a vía órfico-pitagórica. Co cal, o obxectivo da alma vai a ser elevarse a través das distintas esferas planetarias ata chegar a ese punto final de disolución co absoluto. Aquí podemos recoñecer a tradición gnóstica enteira. A outra corrente asume que en toda materia hai un rastro divino que abrangue toda a creación, desde as estrelas á máis recóndita parte da natureza, que todas farían parte da divinidade. E aquí é onde aparece a tradición alquímica. Segundo Jung, non obstante, a raíz gnóstica dun nous que está enmarañado na fisis está sempre presente na alquimia, na parte inmediatamente anterior ao final do seu desenvolvemento histórico, que se dividiría en dúas liñas. A ciencia da natureza, que se fai a partir de Paracelso, e o misticismo cristián protestante a partir de Jacob Behme, el que vimos tamén anteriormente. En todo caso, para Jung, a alquimia é un proceso de corte máis espiritual que material, porque o que se procuraba para él non era tanto un elixir ou un metal precioso, senón unha transformación psíquica. De aí que se dixese que a materia prima para comezar a obra podía ser calquera cousa. Ao ser, segundo Jung, a proxección inconsciente da persoa, había unha grande multiplicidade de posibilidades para comezar. E o proceso sería, digamos, a identificación do inconsciente coa materia sobre a que traballaba o alquimista, que remataba, polo tanto, sendo o fondo sobre o que se proxectaban os arquetipos do inconsciente colectivo, o nivel máis profundo da psique. Para Jung, claro, os arquetipos son incoñecibles, non se poden coñecer, pero no nivel no que ascenden á consciencia poden ser percibidos en parte e aí asumen, digamos, a forma da consciencia na que aparecen, que, polo tanto, van a ser formas
distintas. Para Jung non hai ninguna dúbida, inda que non o diga, de que Schelling ten razón, porque os deuses son imaxes arquetípicas que se manifestan de distinta maneira en distintas conciencias. E a alquimia vai ser, bueno, vai expresar tamén o desenvolvemento da personalidade en función de símbolos arquetípicos. E a isto é o que el chama individuación, un camiño de despregamento psíquico que o ser humano realiza para intentar alcanzar a plenitude que el chama a sí mesmo, como dixen, que é a integración de consciente e inconsciente. E é a palabra coa que designa a totalidade, digamos, da psique. En canto, por exemplo, a tese esta que vimos número 2 da Táboa Esmeralda, esta de a máis famosa, o que está abaixo como que está arriba, o que está arriba como que está abaixo, para Jung unha das interpretacións posibles é que o que está arriba debe unirse co que está abaixo e viceversa. E isto pode querer dicir que hai que unir a conciencia, o que está arriba, co inconsciente, que é o que está abaixo. Tamén podría lerse, claro, astrolóxicamente, como a correspondencia entre os movimentos das potencias do ceo, representadas polos planetas movéndose no fondo do zodíaco, e a conciencia humana. Poderíamos ver, por exemplo, un exemplo antigo de tradición astrolóxica para introducir este proceso de individuación de Jung, que a chamada pirámide caldea, no que cada escalón da pirámide representa un planeta distinto, un deus distinto, polo tanto, en os rituais das pirámides o contido está en que a persoa vai incorporando, digamos, a vibración de cada un dos planetas para desenvolver todas as funcións do sistema solar dentro de sí. A secuencia sería esa que vedes aí. O acceso á pirámide, ao primeiro escalón, é sair das potencias máis escuras, máis inconscientes, máis indiferenciantes, e o paso á pirámide é a posibilidade de desenvolver as funcións máis estructurantes, digamos, do psiquismo, ata poder, despois de desenvolver a última, a sétima, pararse sobre a pirámide e poder expoñerse sin perigo á vibración das tres forzas transpersonais, que son esas que vedes fora, a de Urano, Neptuno e Plutón, que deste modo deixarían de ser perturbadoras, como serían ao principio, e pasarían a ser ampliadoras da estructura que xa está afianzada. É dicir, aquí lo mesmo, digamos, que perturba e que destrúe, noutro momento da organización psíquica é recuperado para ser ampliado e poder transcender o eu personal. Bueno, pois igualmente, na simboloxía alquímica, hai que separarse da materia prima, que neste punto sería unha forma de chamarlle ao inconsciente colectivo, que ficaría simbolizado coas imaxes do mar ou as augas profundas, ou o caos, ou tamén o dragón, que resaltan o perigo do inconsciente. Outro símbolo relacionado co inconsciente, pero xa posterior, é o da lúa, cuxo irmán o sol representaría a conciencia, igual que en astroloxía. O sol representa a identidade e a lúa a parte máis inconsciente, máis emotiva, máis afectiva da persoa. Bueno, segundo as palabras do alquimista, o dragón deixará sair a lúa cando o sol o destrúa. Bueno, esta frase vai ser interpretada por Jung como que o inconsciente é o que permite o nacemento da conciencia, que pese a iso ten que volverse contra a súa nai primordial e matala. O sol debe facelo, inda que fora o dragón o que lle dese a vida nos tempos inmemoriais. E isto sería a disolución do inconsciente, que no que a alquimia se chama solutio, que representa a primeira fase da obra alquímica e que, según Patrick Harpur, podemos simbolizar así, desa maneira. A disolución do dragón, digamos, que levaría consigo tamén a separación entre o volátil e o fixo, que na alquimia se simbolizan co mercurio e o xofre, e que implicarían o inicio da separación entre a vida psíquica interna e a vida física externa, é dicir, entre a psique e o corpo.
Canto a segunda fase da alquimia é chamada conxunción ou mortificación ou coniunctio, conxunción, onde o sol vai a ir de novo cara ao mar e é tragado por él. Aquí a simboloxía entronca con toda a tradición do arquetipo do heroe, ese que sae de sí ou da súa casa para adentrarse nun terreo descoñecido, repleto de perigos, e onde terá que lidar cunha serie de acontecementos que porán a proba a súa valía e a súa identidade, pois en moitos casos o enfrontamento ten lugar no seu interior, coa parte escura de sí mesmo, coa súa propia alteridade. Unha de tantas imaxes posibles neste esquema é o do descenso de Orfeo ao inframundo, entre tantos outros. Un dos maiores perigos aquí é que a conciencia non poda regresar sana se non excesivamente enchida de contidos inconscientes o que a levaría a psicosis, que habería que evitar. E chegados a este punto de enfrontamento co inconsciente, o proceso vai seguir varias fases, en tanto se vai atopando coas representacións das distintas imaxes arquetípicas que a súa vez teñen unha correspondencia coas fases coñecidas da alquimia. Ao principio non hai senón unha masa confusa que se identifica co mundo exterior e cando isto cambia e un comeza a poder distanciarse do mundo, imponse un lado escuro. E este é o momento no que comeza a opus. E o primeiro arquetipo que se manifesta aquí é o da sombra, onde ficará todo aquilo que o eu non acepta nin recoñece como propio. Isto na alquimia é a fase da nigredo. Jung insiste un montón de veces na necesidade de afrontar a sombra, que recolle e apaña con todo o reprimido, con todo o sublimado, con todo o excluído, e con todo o que non identificamos no proceso de formación da nosa personalidade, é dicir, aquilo que non recoñecemos como propio e ao que non somos quen de enfrontarnos directamente. Na simboloxía da alquimia, o sol descende mentres a lúa ascende, o que se vai representar tamén como a conxunción entre Rex e Regina, o rei e a raíña, que van a funcionar como sinónimos de sol e lúa. Claro, como non sabemos que o sol e a lúa son irmáns, a conxunción de Rex e Regina sería un matrimonio incestuoso, prohibido, que simbolizaría, digamos, o ambiente escuro e perigoso e inquietante e furtivo do descenso ao inconsciente. O esquema sería así, como que tedes aí, que verdadeiramente unha inversión do primeiro esquema, está ao revés, porque aquí a conciencia afundiuse no inconsciente e o que reina, o que está arriba, é o inconsciente. En termos alquímicos, o xofre se volveu volátil, o mercurio se volveu fixo, simbolizando como os contidos inconscientes, que adoitan ser volátiles, en plan impulsos, desexos, instintos, se volven fixos e activos, mentres os contidos conscientes, o control intelectual ou o control moral, se volven pasivos e fixos. Para Jung, todo este proceso ten lugar dentro da psique, pero parte da tradición alquímica interpretará isto como a interpenetración de psique e materia. E esta fase é, sin duda, a máis dura, a nigredo, o momento de máxima escuridade. Pero en vez de desalentar, debería animar, xa que se pode por fin comezar o opus. A materia prima coa que poder traballar son esas proxeccións lanzadas cara fora e vividas a través dos outros, a través do mundo, sen recoñecelas aínda como propias. O comezo do movemento sería tamén un movemento de conexión que podemos identificar como unha conxunción de sol e lúa. Só logo da transformación derivada da aceptación de isto podería pasarse ao segundo estadio de despregamento que tería relación cos arquetipos en Jung da ánima ou o animus e que correspondería coa fase alquímica da albedo. Conseguir separar o consciente do inconsciente, discriminalos
e mesmo colocalos como opostos implica un cambio de fase, pois ter conciencia dos contidos inconscientes implica ter chegado a unha oposición que vai posibilitar a integración do inconsciente. Entón, a albedo vai a levar consigo unha oposición entre sol e lúa. Para Jung, tomar conciencia da ánima é aínda máis difícil que facelo coa sombra. A imaxe arquetípica da ánima conecta co lume. Sería, digamos, que aquilo que nos fai vivir, a vida da que provén a conciencia. O sea, ánima é vida no sentido de que todo o que toca é luminoso. Na mitoloxía, pois refire a ninfas, sereas, elfos, seres deste tipo. Na Grecia antiga é unha deusa ou unha bruxa. No varón moderno clásico, pois é a nai ou a esposa ou a amante. Digamos que presenta o que levamos no noso interior proxectando en persoas reais. E Jung afirma que a ánima, que é feminina, dáse na psique masculina, e o animus, que é masculino, dáse na psique feminina. Bueno, outra posibilidade sería ver como o sol e a lúa se reúnen de novo, pero en vez de facelo na escuridade do inconsciente, agora o fan na luz consciente. É dicir, o sol tivo éxito no paso polo inconsciente e puido retornar á conciencia, levando consigo a lúa como representante do inconsciente, que sería a ánima, unha lúa chea, totalmente desenvolvida, dando lugar coa conxunción co sol ao ceo. Bueno, o arquetipo da ánima, polo tanto, vai levar consigo probablemente algún tipo de revelación psicolóxica luminosa que expanda a conciencia de tal forma que algúns alquimistas parece que non ven suficiente a forza simbólica que ten a lúa chea como símbolo e moitas veces empregan a cola do pavo real, despregando, digamos, en un montón de cores. Bueno, pois esta fase alquímica, que sería a albedo, sería o renacemento. Aquilo que tras a morte da Nigredo contén o potencial para poder chegar no futuro ao sí mesmo, xa que neste punto o eu xa non é o centro da personalidade, senón un sentido dese sí mesmo que pode chegar a volverse real si chega a terceira fase do opus, que é a rubedo, que é a conversión da pedra blanca da albedo en pedra vermella. Pois hai un paso, digamos, antes de conseguir integrar realmente un contido inconsciente na vida real, que sería unha nova conxunción, esta rubedo, que sería un punto culminante do proceso, inda que non un punto final do camiño, porque o camiño sempre é circular e, polo tanto, sempre se volvería así iniciar o proceso. Bueno, por outra banda, pero tamén en relación, bueno, con isto, coa alquimia e co proceso de autocoñecemento, de transformación interior, Jung vai falar de 4 capacidades humanas que lle serven para coñecer o mundo, e que son sensación, sentimento, pensamento e intuición. Estas 4 capacidades, Jung a relaciona cos 4 elementos clásicos e vai a formular conexións entre elas, dicindo que a sensación conecta coa terra, porque é materia, porque se percibe polos sentidos, e conectar coa terra e facelo co corpo, co mundo físico. O sentimento ou a emoción conecta coa auga, porque é profunda, porque é cambiante, está en devir continuo, é capaz de disolver para fundir, e pode ser aquilo que mantén a unión, e, polo tanto, conéctase con ela a través de sentir a conexión co todo. O pensamento sería aire, pois tamén está en continuo movimento, pero, a diferenza da auga, non se pode ver, nin ten forma, pero crea vínculos rápidos e estables, que sería a ligazón das palabras e das ideas. E, por último, a intuición conecta co lume, a enerxía vital, aquilo interior que nos fai vivir e que resiste ás tentativas de comprensión, pero que se amosa con máxima claridade. Bueno, isto é literal en astroloxía a correspondencia dos distintos signos no zodíaco, que representa, digamos, a enerxía universal, e os elementos son os 4 tipos principais de enerxía, que serían as 4 materias primas do universo,
e todo o que se percibe sería unha combinación destas sustancias. As catro capacidades de Jung presentarían as distintas formas de contactar ou de sintonizar cos catro elementos. Cando sintonizas co lume, pois conectarías con esa chama interior da que falábamos, coa ánima, co ánimus, pois o lume vibra no desexo, na paixón, na inspiración, na confianza, que son todas elas calidades dos signos zodiacais Aries, Leo e Sagitario. Cando sintonizamos coa Terra, faríamolo co mundo físico, pois a Terra vibra cando se consiguen resultados no mundo físico, cando se materializan as nosas ideas, cando conectamos con o noso corpo, que son características dos signos Tauro, Virgo e Capricornio. Cando sintonizamos co aire, entraríamos dentro do mundo dos patróns de pensamento, pois o aire vibra nas palabras e nos vínculos e, consecuentemente, nos signos Géminis, Libra e Acuario. E, por último, cando conectamos coa auga, sintonizamos co mundo emocional, pois a auga vibra cando nos emocionamos e cando percibimos a conexión co todo, que o vemos nas calidades dos signos Cáncer, Escorpio e Piscis. Bueno, as catro calidades fan parte dun proceso circular onde dunha se pasa a outra, pois tal é a estructura do de mandala do zodíaco. Igualmente, as catro capacidades de Jung dan lugar a que os elementos podan ser transformados, así mesmo de terra a auga, de esta a aire e deste a lume, que a súa vez pode debir en terra. E este proceso en alquimia se denomina de varias formas rotatio, circulatio ou circunvalatio, expresando que no proceso alquímico a terra coagula, coagulatio, dando lugar a auga que disolve, disolutio, permitindo a aparición do aire que sublima, sublimatio, para debir en lume que calcina, calcinatio, para permitir que apareza de novo a terra. Este sería o movimento continuo que está expresado na alquimia como a procura da pedra dos filósofos, do lapis filosoforum, moitas veces interpretado como unha busca material, como a conversión dun metal en ouro puro, deixando de lado a relación intrínseca que toda esta tradición asume entre o exterior e o interior, onde non hai proceso interior que non se manifeste no exterior, e viceversa. De aí o uso continuo de símbolos que Jung interpreta como unha maneira de mediar entre as esferas de consciente e inconsciente e a partir da cal poderás interpretar toda a busca dos alquimistas. Unha posible metamorfose contemporánea do lapis filosoforum no sentido material antes descrito, deixando de lado a parte espiritual, sería a procura por parte de algunha corrente cientificista dunha teoría do todo, dunha TOE, Theory of Everything, ou tamén da procura da mellora da especie humana vía transformación externa tecnolóxica e no transhumanismo. Cando relevante para Jung, pola contra, é a transformación interna. E cando comeza o opus, comeza o proceso de transformación. E o podemos ver na transformación de, por exemplo, o plomo, entendendo como aquilo que nos pesa, o plomizo, o que nos aplasta, en ouro, na parte máis espiritual. Entón, o proceso insistiría na fórmula de solve et coagula, disolver ata volver coagular, unha e outra vez, en proceso de debir, de transformación continua, afrouxando os puntos de engarce co material para conformarnos cada vez de maneira distinta. Este proceso continuo de despregamento na procura da plenitude é o buscado tanto por Jung como por Schelling, ao meu xuízo, facendo fincapé o primeiro, Jung, no proceso de individuación que nos poda levar a integrar os opostos, mentres que o segundo, Schelling, focaliza na evolución da conciencia do ser humano desde unha caída ata a identificación co divino, que sería o lugar onde pertence. Sexa como for, e en todo caso, para chegarnos a este tipo de propostas, precisamos recuperar unha visión organicista, holística, holográfica e ou simbólica,
e, polo tanto, ir máis alá do mero causalismo e mecanicismo tan hexemónicos hoxendía. E isto é o que quería compartir. Moitas, moitas gracias pola vosa atención.